Moi boa noite a todas e a todos. O Grupo Parlamentar do BNG sempre defendeu un dereito universal á educación, sempre defendeu un sistema educativo para Galicia baseado nun ensino público, galego, laico, de calidade, democrático e gratuito. Por esa razón, nos entendemos que ese dereito universal á educación, por suposto, que debe comenzar pola primeira infancia. E por esa razón, presentamos no debate sobre política xeral da nación galega a resolución número 35, na que o Parlamento de Galiza insta a Xunta de Galiza a aplicar as medidas que realmente signifiquen un compromiso coa primeira infancia, como facer efectivo de xeito inmediato o traspaso do ciclo 0-3 anos á Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, tal como acordou no Consello da Xunta de 11 de xuño de 2009. Deste modo, decíamos nós, derrogaranse as abusivas tasas impostas pola Consellería de Traballo e Benestar e a educación infantil pasará a ser un servizo educativo de pleno dereito e gratuito. Sendo claro que coincidimos no fondo da cuestión coa PNL da Alternativa Galega de Esquerdas, o BNG tamén ten clara a importancia da emenda que ya presentamos e que non é outra que facer efectivo de xeito inmediato o traspaso do ciclo 0-3 anos á Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, tal como foi acordado no Consello da Xunta do 11 de xuño de 2009. Pola importancia que nos lle damos presentamos esta emenda de adición que agardamos seña tida en conta para garantir que o ensino 0-3 anos se convirta nun ensino tamén público, universal e co tempo gratuito e coordinado, como non podía ser de outra maneira, co ensino de 3 a 6 anos. Agardo da AGE que acepte pois a emenda que o BNG propón, porque sería unha medida real para potenciar un servicio público fundamental no rural, nas vilas, nas cidades, para garantir o direito á igualdade de oportunidades no ensino e para garantir a conciliación da vida familiar. Agardo, ademais, tamén que o propio Partido Popular se sume á iniciativa do 11 de xuño, iniciativa xa digo que foi acordada no Consello do 11 de xuño e que di, entre outras cousas, non a leo inteira, o Consello da Xunta aprobou a creación dunha comisión que se ocupe do traspaso á Consellería de Educación e Ordenación Universitaria de todas as funcións relativas á educación infantil. Estas competencias están agora distribuídas entre os departamentos de Benestar e Educación. Na mesma acordo, dícese, esta comisión encargarase do traspaso de todas as escolas infantís de 0-3 anos á educación, unha rede que na actualidade está formada por 400 7 centros que albergan un total de 23.544 prazas. Delas, 212 son públicas, 60 privadas en mans de entidades de iniciativa social, iniciadas pola Xunta, ou tamén por parte do Partido Popular, que se manteña a palabra dada no ano 2009 para abordar a distribución de todas as competencias dos dous ciclos de educación de infantil 0-3 e 3-6 anos nun único departamento, por suposto, o de educación, cuns principios pedagóxicos comuns aos dous ciclos. E para rematar, dada a situación que non vou a repetir, que xa fixo incidencia o ponente da propia PNL de como está o traballo no noso país, o BNG é consciente de que estamos nunha situación que compre traspasar, xa digo, o ciclo infantil á Consellería de Educación. O BNG é consciente que non estamos no momento de subir os prezos públicos cando os soldos baixan ou, por desgracia, son inexistentes. O BNG é dos que opina que o público é servizo e o privado beneficio e por iso aposta porque a escola infantil de 0-3 sexa traspasada á Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, conforme
o xa acordado polo propio Partido Popular e seña ofertada como un servicio público universal e gratuito para todos e para todas as galegas. Nada máis. Gracias, señor Pombo.